A Irmandade Xurídica Galega, herdeira dun discurso galeguizador no ámbito do dereito e da xudicatura, celebrou o día 11 de xuño a súa 13ª Asamblea no Pazo de Fonseca, en Compostela, facendo xirar o acto arredor da conmemoración do 50 aniversario do primeiro Congreso do Dereito Galego celebrado na Coruña no ano 1972. O presidente da Irmandade Xurídica, don Xoaquín Monteagudo Romero, fixo un relatorio sobre as múltiples actividades levadas a cabo pola Irmandade Xurídica nestes 2 últimos anos, a pesar das circunstancias excepcionais que nos tocou vivir. Celebramos en Celanova un acto no que, co apoio do Concello daquela localidade e a presencia de máis de 30 alcaldes da provincia de Ourense, aprobamos unha declaración de Celanova nun acto solemne que celebramos no claustro do Mosteiro de San Rosendo, en que contamos coa intervención do alcalde de Celanova, o noso compañeiro Antonio Puga, e a nosa compañeira Ana Mosquera. O propio mes de xullo de 2020, o día 24, coa colaboración do Concello da Coruña, da que teño que destacar a inapreciable axuda dos compañeiros Gonzalo Castro e Santiago Roura, e coa participación da alcaldesa da cidade e máis do presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, don José María Gómez e Díaz Castro Verde, celebramos o 35 aniversario da primeira sentenza que ditara en galego o antedito tribunal. Descubrimos unha placa nun petón que puxemos ali na porta de entrada do Palacio de Xustiza e acto no que interviñeron os nosos compañeros don Carlos Varela e don Antón Pérez Lema. O 30 de setembro de 2021 celebramos un acto en recordo do noso compañeiro recentemente finado don Alfonso Álvarez Gándara, e tivemos un acto moi emotivo na rúa Urzaiz de Vigo, onde el tiña o seu despacho profesional, e puxemos unha placa en recordo da súa persoa e do seu labor. Intervino naquel acto a decana do Colexio de Abogados de Vigo, doña Lourdes Carballo Fidalgo, e o noso compañeiro profesor Xosé Antón Gómez Segade. O 29 de decembro último de 2021 tamén tivemos outro acto en Cortegada, no cemiterio onde está enterrado don Fermín Buzabrei, no que participou, por certo, a súa familia que vive en Madrid. E logo continuamos con un acto no Concello na que, coa asistencia do alcalde da localidade e outros 15 alcaldes da comarca do Ribeiro e de Cortegada, máis o presidente do Parlamento, celebramos un acto en defensa do galego xurídico no que interviron as nosas compañeras doña Consuelo Castro e doña Celia Pereira. O 1 de abril deste ano 2022 celebramos un acto en homenaxe de don Xosé Luís Franco Grande na Facultade de Ciencias Xurídicas e do Traballo da Universidade de Vigo, na que participaron o rector daquela universidade, don Manuel Reigosa, o decano da facultade, don Francisco Torres, e o noso compañeiro, don Xosé Manuel Pacho, que ademais foi a alma mater do acto e que posibilitou a súa celebración. O 6 de abril de 2022 celebramos na Audiencia Provincial de Ourense un homenaxe aos nosos compañeiros, o magistrado don Xoan Manuel Alfalla e o abogado don Miguel González Trigás, tecedores da primeira sentencia que se ditara en galego na capital ourensá había uns 34 anos. Intervino no acto don Xosé Manuel Pacho Blanco e doña Yolanda Ramos Capelo, compañeiros tamén de Irmandade. E, finalmente, hai menos dun mes aínda, promovimos coa Federación Galega de Municipios e Provincias unha declaración a prol do uso do galego como lingua das policías locais de Galicia. É xusto decir que, finalmente, en todos estes actos contamos coa presencia e coa axuda imprescindible do secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, que, como todos vos sabedes, sin o seu apoio, moitas cousas destas non serían moito máis complicadas ou imposibles de realizar. Tamén é xusto que nesta rememoración que fago destes 2 anos recorde que o noso compañeiro Xosé González Martínez obtivo o Premio da Cultura Galega 2020 sen que, por outro lado, tivésemos a oportunidade ningún de nós de acompañalo naquel acto por motivo das restriccións do Covid-19. A magistrada dona Encarna Dasi, na súa intervención, fixo fincapé na necesidade de ampliar o uso da lingua galega no ámbito da Administración de Xustiza para adecuala á realidade social do país, pois son os cidadáns os verdadeiros destinatarios dos servizos da Administración Pública. Segundo a última enquisa realizada polo Instituto Galego de Estadística, unha porcentaxe do 30,50% da poboación galega fala sempre en galego e un 21,72% emprega máis o galego que o castelán, dándose, polo tanto, unha situación na que máis dun 50% da poboación galega é usuaria do galego con carácter preferente.
Agora ben, esta situación non se reflicte no eido da Administración Pública e máis concretamente no eido da Administración de Xustiza e servicios relacionados como notarías ou rexistros públicos, producíndose así unha verdadeira quebra, unha falta de conexión, unha total falta de acomodo entre a realidade lingüística da Administración Pública e a realidade lingüística do noso país, dúas realidades que parecen discorrer en cuanto a cuestión idiomática se refire cada unha polo seu lado, como se nada tivesen que ver entre elas. E todo elo en detrimento ou prexuizo da propia ciudadanía, concretamente da galegofalante que atopa diante de sí a profesionais que maioritariamente se expresan en castelán por máis que eles acudan falando galego. Tan é así que, falando xa en concreto da Administración de Xustiza, nen sequera existe unha estadística elaborada que nos permita coñecer a verdadeira situación do uso da nosa lingua nos órganos jurisdicionais. Descoñecemos totalmente cantos xuíces, magistrados, fiscais, abogados, procuradores, letrados ou funcionarios empregan un galego. Descoñecemos se o uso que se leva a cabo é preferentemente oral ou escrito. Descoñecemos en que tipo de xulgados, de xurisdiccións, en que eidos territoriais se emprega máis cada un dos dous idiomas, cantas sentenzas, cantas resolucións se ditan en galego. Descoñecemos, en definitiva, algo tan fundamental como o mapa exacto da situación que nos permita coñecer onde nos atopamos ubicados. Unha información esta cuxo estudio pormenorizado me parece a min que podería permitir arbitrar mecanismos eficaces dirixidos a ofrecer a un pobo bilingüe unha administración igualmente plural e igualitaria no uso de ambos os dous idiomas, tanto na fala como na escritura. Dona Ángeles López Carballo, letrada da Administración de Xustiza, na súa intervención resaltou a necesidade de protección fronte á constante uniformización que os programas informáticos supoñen para o exercicio da profesión xurídica en galego. O programa de xestión procesual que empregamos nos xulgados é o Minerva. Nas sucesivas actualizacións foise impoñendo a tramitación guiada, tratando de desbotar os textos libres. Iso supuxo mellorar e unificar a actuación dos xulgados dentro dos distintos ordes xurisdicionais e, sobre todo, un avance importante en eficiencia e axilidade procesual. Galicia optou por empregar o mesmo programa de tramitación procesual e administrativa que se utiliza no territorio ministerio, en vez de implementar un programa propio, como se fixo noutros territorios do Estado, en concreto Andalucía, ten o Adriano, Canarias, Atlante, Valencia, Cicerone, País Vasco, Justicia Eus, Madrid, Libra, Cataluña, Temis 2, Navarra, Avantius e Cantabria, Vereda. Pero iso non pode servir de excusa para non garantir a posibilidade de tramitar en calquera dos dous idiomas cooficiais. Faltou quen se preocupase dende o momento inicial en que se tomou a decisión de optar polo Minerva de defender unha das maiores señas de identidade que temos en Galiza, que é o noso idioma propio. Esa carencia non pode suplirse pola traducción individualizada de cada documento en gaio para volver a inserilo no programa, nin por remitir cada resolución ao equipo lingüístico para a súa traducción. Se ben ambas opcións axudan moito na labor diaria de traducción de resolucións concretas, iso non pode exixírselle á oficina xudicial como método ordinario de actuación, tendo en conta o volume de traballo da maioría dos xulgados. De non ser posible configurar o Minerva para que dé opción de tramitar en galego en igualdade exactamente nas mesmas condicións que en castelán, debería de plantexarse a creación dun programa de xestión procesual propio, como se fixo nos casos anteriores indicados. Dona Elba Campo, oficial de notaría, tivo unhas palabras moi acaídas centrando a súa intervención no compromiso individual que cada un debe ter coa identidade e coa defensa da lingua galega no eido profesional. Neste tempo mudou a miña profesión e mudou tamén a miña percepción sobre a situación do galego nos usos xurídicos, que se volveu moito máis crítica e quizás un pouco máis optimista do que era. Isto ten que ver coa propia diferencia do exercizo da profesión e tamén é froito de unha experiencia profesional que detecta que os dereitos lingüísticos son absolutamente aldraxados no eido notarial e rexistral, onde a lingua galega é absolutamente inexistente. Parte esta afirmación e todos os motivos das miña exposición de unha experiencia persoal que ven determinada porque tamén porque o meu exercizo profesional estivo marcado por tres cuestións que a rexiron sempre.
A primeira, o meu principal referente, o finado letrado José Antonio López Graña, que foi presidente do Consello de Abogacía Galega, decano do Colexio de Lugos, e exerceu durante máis de 60 anos como experto no dereito civil galego e vinculado sempre ao mundo rural. Tiven a sorte de que fora meu tío, polo tanto tamén ten moito que ver nas outras dúas cuestións que guiaron a miña época de exercizo. O lugar de onde procedo, a montaña dos Ancares, e a profunda sensación de identidade cultural que ofrece a lingua e a necesidade de defendela. Na notaría, o contexto é totalmente distinto a donde eu estiven exercendo, que foi sempre ou principalmente no mundo rural, onde a vida é moito máis naturalizada e ten moita máis delicadeza co uso do idioma. O contexto notarial é un contexto que rexe moito máis o céntimo segundo. Os prazos non existen, todo era para antonte. Polo tanto, e disto falarei máis adiante, a carencia de recursos informáticos devén aínda máis necesaria, creo, que nos xulgados. Dona Olga Failde, abogada, membro da Irmandade Xurídica Galega, fixo unha intervención moi acaída sobre o papel da muller no exercicio do dereito. Lendo as conclusións do primeiro Congreso de Dereito Galego a que nos referimos neste acto, chamou a atención que se pedía, se instaba ás autoridades competentes a nivel estatal para que fixeran as reformas pertinentes para permitir que a muller casada puidera defender en xuízo cando era demandada non só os bens parafernais, senón tamén os bens da sociedade de gananciais, e que se equipararan tamén os seus dereitos no eido económico do Código de Comercio. Isto me fixo reflexionar sobre o papel da muller e, sobre todo, do papel da muller nas profesións xurídicas, e vou a compartir con vos unhas pequenas reflexións. Malia que unha das representacións tradicionalmente máis extendida da xustiza é unha muller con os ollos tapados cun pano, as profesións xurídicas foron tradicionalmente un eido controlado polo xénero masculino. Apenas podemos contabilizar 4 ou 5 mulleres como asistentes ao Congreso de 1972, e non, ningunha foi relatora. Estas profesións están ligadas ao exercicio e á visibilización do poder social. Serven para xestionar e determinar os límites da legalidade e da ilegalidade e, polo tanto, o control e o castigo, e foron consideradas profesións propias dos homes, cousas de homes, ou atribuírselle os rasgos de firmeza, forza e autoridade, considerados máis propios do xénero masculino ca do feminino, reproducindo así os estereotipos de xénero imperantes na visión do mundo en todos os demais ámbitos da vida social. Na antiga Roma, hai máis de 2000 anos, Ulpiano manifesta no Digesto que as mulleres están apartadas de todas as funcións civís e públicas e non poden ser xuízas, nin ter magistratura, nin actuar como abogadas, nin actuar en representación de alguén, nin ser procuradoras. Na Constitución de Diocleciano e Maximiano, recollida no Código de Justiniano, manifestábase que é sabido que é o oficio de homes e alleo á natureza da muller tomar o seu cargo a defensa de outro. Segundo varios autores, Carfania é considerada a primeira muller abogada da historia, ao ser a primeira que fixo unha intervención para defender os intereses de terceiros. Tal debeu ser a súa ousadía, ou tal rebumbio debeu montar na súa época, que provocou a emisión dun edicto corroborando a prohibición expresa de facer tal cousa, e que define a Carfania como unha muller moi descarada que ao actuar sen pudor como abogada e importunar ao magistrado provocou a emisión deste decreto. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto da Autonomía de Galicia, con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Lendo a fórmula de compromiso de utilización da lingua galega no ámbito de traballo, ingresaron 15 novos irmandiños e irmandiñas que recibiron cada seu diploma acreditativo, o escudo da Irmandade Xurídica e unha insignia de prata. Don Luís Villares Naveira, magistrado do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, fixo un relatorio do que significou o primeiro Congreso do Dereito Galego, onde se recoñeceu a cooficialidade lingüística, alentando os asistentes a utilizar a lingua galega en todos os actos xurídicos que se lles presenten. Posteriormente, fixo a louva de don Andrés Salgueiro Armada e don Xosé Manuel Beiras Torrado, dous dos xuristas que participaron naquel congreso.
23 de outubro de 1972. Nun ambiente solemne e sacro, alguén ousa dicir: ten gran significación que queirades abrir oficialmente o Congreso dándolle un posto de honra á lingua do pobo que fixo posible tal dereito. A lingua é sempre a mellor mostra da potencia creadora do pobo que a fala. Respectala e, aínda máis, valorala e agarimala como un dos mellores tesouros que ten a colectividade humana significa aquí que o voso pensamento está posto con amor nesta belida Galicia a que lle recoñecedes unha ricaz e varil personalidade e a que queredes servir fornecendo as súas peculiaridades e institucións e o seu xeito propio. Para a incomodidade do ministro franquista de Justicia Oriol Urquijo, que se remexía no banco, esa mesma voz proseguiu: o galego, como tal, ten sufrido moitos desenganos ao longo da súa historia. Senteuse moito tempo humillado polo caciquismo dos señores, veuse marxinado nas súas xustas aspiracións polo centralismo político-administrativo e por unha legislación pensada con criterio uniformista para todo un país esencialmente plural. O capitán general de Galicia, como podedes imaginar, e demais séquito fascista xa andaban adoecidos cando a mesma voz agregou: a Galicia témola que erguer entre todos, pero erguela coa palanca da verdade, a da xustiza social, a da xustiza distributiva, da honradez profesional, do altruísmo, do traballo pastoral, cultural e técnico. Témola que erguer uníndonos. As leis crean condicións de igualdade formal, pero as institucións manteñen aínda, en moitas ocasións, a desigualdade material. As queixas a este respecto son coñecidas e foron glosadas aquí. A desgaleguización do ensino, que é unha fábrica de castelanización de nenos e nenas que entran falando galego, o seu correlativo universitario, con honrosas e minoritarias excepcións, e logo a carencia, no ámbito noso profesional, dun entorno que facilite esa labor e mesmo a presión en sentido contrario, como irán de parte do Servicio Xurídico das Administracións aínda hoxe local e autonómica traballando en castelán e con aplicacións informáticas impostas que sistemáticamente nos manteñen no apartheid lingüístico na nosa casa. E por iso, tempo sempre o é de dar pasos adiante e este segue sendo un deles. Facede as demandas en galego, traducide as citas dos textos legais e xurisprudenciais e exixide, para quen exercedes a abogacía ou simplemente comparecedes como cidadáns e cidadáns no proceso os procedementos en galego. E non vos apedes da lingua, aínda que vos leve máis tempo. Demostrádelles que non temos medo, abonda con invocar, como se dixo aquí, o artigo 7 da Lei de Normalización Lingüística ou o propio artigo 15 da Lei de Procedemento Administrativo Común. Andrés comezou o exercicio da profesión de abogado da man do egrexo Sebastián Martínez de Risco e do histórico galeguista Martín Odónega. Este mestrado de mocidade prodúcese no contexto da Galicia tardofranquista, onde as loitas obreras en Ferrol, o Ferrol non do caudillo, sino o Ferrol obreiro de Daniel Niebla e Amador Rei, asasinados pola policía, marcarán os seus inicios da abogacía. Non en van, Andrés comezou a súa andaina nese tempo como abogado laboralista abogado das clases traballadoras que pedían pan e democracia, compartindo local coas comisións obreiras e con Cáritas Diocesana. Con estes alicerces, non é de extrañar que en 1976 Salgueiro se comprometese na defensa da cidadanía labrega a fronte do espolio de Fenosa nas Encrobas. Abogado da que se chamou Comisión da Xente do Arado, Andrés lembra no fermoso documental de Bocixa Rei titulado As Encrobas a ceo aberto como fronte uns negociadores foráneos e señoritos, a lingua e a lóxica do paisano se impuxeron e resistiron na defensa da terra. Unha defensa que máis que atávica era, por riba de todo, cidadá. Neste documental, Andrés reivindica o papel das mulleres, tantas veces silenciadas que foron quen de poñer os seus corpos, e con resistencia meduliana impediron o acceso da Guardia Civil e enxeñeiros para a toma de posesión dos terreos. Na retina de todas e todos nós están as fotos de Xosé Castro que retratou esas mulleres, pero parece que para os Quenzo quedaran eses nomes de quen foron esas protagonistas e por iso é necesario sempre reivindicalas. Este compromiso social e político, engadido como militante do PSG e do POGA, tivo un trasunto xurídico na súa práctica lingüística, pois Andrés foi un dos primeiros abogados, di a lenda que o primeiro, en presentar as súas demandas en lingua galega na zona da Coruña. Se aínda hoxe a diglosia e os atrancos institucionais impiden o traballo normal en lingua galega, imaginadevos o desafío que se puña a un aparato xudicial aínda franquista o aire fresco da democracia feito verbo e feito verba. Este compromiso incesante coa lingua mantívose como exemplo ao longo da súa carreira profesional, volcada de forma intensa sobre o urbanismo a través da súa colaboración como abogado no Colexio de Arquitectos da Coruña durante máis de 3 décadas.
Non é así de extrañar que cando en 1997 o noso compañeiro Pablo No Couto comezou a traballar con Andrés, vise nel un modelo a seguir, tanto na excelencia profesional como no uso do galego na vida xurídica, sen límites nen complexos. Por toda unha vida de traballo e compromiso galeguista, en nome da Irmandade Xurídica Galega, grazas, Andrés. Eu son fillo de unha xente que falaba galego. Fun procreado en galego. Como vou a deixar de falar a lingua na que eu nacín, na que me fixeron? Non na que non nacín, na que me fixeron. E iso marcou sempre a miña forma de actuar dentro da abogacía, con problemas, obviamente, con bastantes problemas. No ano 1972 se decide facer o Congreso de Dereito Galego. E é importante porque nese momento unha parte daquela abogacía reformada toma conciencia de aproveitar o Congreso da Abogacía Galega para acadar certos éxitos de cara ao país. E iso concintouse primeiro na defensa do propio dereito propio da nosa terra e, en segundo lugar, de contribuir a dar un paso adiante. Si vos fixades, anteriormente, a lei que estaba en vigor antes, era a lei do 63, se denominaba Lei Especial de Galicia. Especial, non dereito galego, Lei Especial de Galicia. E se denominaba especial porque aquela lei parecía como se fora otorgada. E se otorgaban cousas, algunhas das cuales tiñan pouca trascendencia, ou que xa estaban camiños de desaparecer, como fora o caso dos foros, subforos, etc. O Congreso de Dereito Galego empeza pola primeira razón que hai, denominarse de Dereito Galego. É o primeiro paso que se fai. O segundo paso que se fai é que se impón como linguas oficiais o castellano e o galego. E chamo a atención neste aspecto. É castellano e galego. Non utiliza a palabra español, do mesmo xeito que a Constitución española tampouco o utiliza. E utilizouno, probablemente, con un doble sentido. Por un lado, non utilizaron a palabra foránea al hipotético idioma español, como é a propia palabra español, que é de origen francés, e utilizar o idioma castelán como o verdadeiro idioma oficial do Estado e imposición, no seu momento, polas clases poderosas des. O segundo lugar que chamo a atención sobre ese Congreso de Dereito Galego é que se aproveitou todas e cada unhas das seccións que existían por parte de xente moi variada, porque ademais é curioso, aí reacciona a xente de todo tipo e de todas as ideoloxías, non só foron nacionalistas galegos ou galeguistas, sino xente encardinada dentro do mundo do dereito práctico galego. E entón se aproveitan todas e cada unha das seccións. Todas. Non queda unha sin aproveitar. Desde o idioma que se impón, o idioma galego que se reivindica, e que é utilizado por primeira vez probablemente, bueno, quero autocorrexirme, porque aquí se falou, por exemplo, das notarías, e eu quero lembrar de que hubo notarios en Galicia que se fixeron o idioma galego como propio e o utilizaron. O utilizaron en pleno franquismo, é dicir, cando estaba interditado. Quero recordar a Zulueta, a Benet Fontenla, que foi tamén presidente da Academia Galega, bueno, hai outro máis que non me sale agora. Bueno, pero estes homes utilizaron o galego xa daquela. Bueno, pois nesas imaxes de ir aproveitando cada un dos pasos, podemos chamar a atención sobre o
caso do lugar acasarado ou da compañía familiar galega. Parecería que daquelo non iba a salir nada máis que a reivindicación da institución que existía no país e que rexía, e que ainda en algúns casos sigue existindo. Foi aproveitado precisamente para algo que aquí se fixo mención, que é o dereito da muller. O dereito da muller propia para seus bens parafernales, porque naqueles tempos ainda estaba previsto e estaba legislado, así o estudiara eu, de que a muller non podía decidir sobre nada daqueles dereitos, xa non digo gananciales, sino incluso os propios parafernales, se non estuveramos detrás os homes e deramos a nosa autorización. Ese aproveitamento levou a que se recoñecera a muller a capacidade de decidir ela polos seus propios benes e fundamentalmente xa no caso no que un se casa para a casa de... E entonces non foi só os seus dereitos, sino que incluso a pérdida, se reivindicaba a pérdida do lugar do marido que se casaba para a casa de e pasaba a integrarse aquí e era considerado como galego. O home seguía a muller. Iso foi unha das cousas que se aproveitou nun cousa tan específica como é o da compañía familiar. Aproveitouse tamén, para, xa se fixo referencia aquí, baixo a petición de Nemesio Barxa da utilización do galego nos medios de xuicio, no momento de celebrar os actos do xuicio. Bueno, isto foi... En aquel congreso había dúas, máis xente, pero había un sector que era moi definido ou moi favorable ao sistema que estaba en aquel momento. Pero de todos xeitos non se atreveu a decir que non se falara en galego nos xuicios que se celebraban. Vou facer un inciso, porque este inciso consiste en relatarvos o primeiro xuicio que eu vin cando iba a exercer. En Neda, fun ao xulgado municipal, daquela había unha xusticia municipal, e entrei nun xuicio previo ao que eu tiña. Aquel xuicio foi para min como un tremendo golpe. Tanto que me cuestionei incluso seguir exercendo a profesión se daquelo iba a xusticia. Era un xuicio de dous paisanos, un que lle mercou ao outro unha vaca preñada, e o xuicio trataba de se a vendeu con un vicio oculto, porque a vaca, a cría non naceu, ou se non lle venceu con grupo. Aquel xuicio estaba un señor ao lado dereita, un dos paisanos, e outro ao lado de izquierda nos bancos. Se celebraba en castelán. E no momento en que eu entrei había un perito agrónomo, o veterinario, mellor dito, que falaba sobre as posibles defectos que podía ter a vaca. En concreto, eu me lembro perfectamente de que utilizaba a palabra parto distófico, porque eu tampouco sabía que era aquel. Pero nese momento mirei para a cara daqueles dous homes que se miraban entre eles, o da dereita a izquierda, o da izquierda a dereita, e escoitaba como o perito falaban nunha linguaxe que non entendía, pero o peor é que tamén os seus abogados falaban nunha linguaxe que tampouco entendían, hasta o punto, e o xuiz tampouco, dito seña de paso, porque hubo un momento, non me lembro a palabra que era, en que tuve eu que intervir posteriormente para decir o que significaba unha das verbas que utilizaba un dos afectados. É dicir, se celebraba un pleito cun linguaxe totalmente técnico que non entendían e con unha linguaxe oral
É normal que tampouco entendían porque non era na súa lingua. A miña imaxe daqueles homes cando vin ali, dicen, estes homes se están preguntando de quen coño é este pleito. Porque non entendían nada. Bueno, pois esa que na práctica moitas veces os xuíces que eran daqui deixaban que os paisanos falaran en galego, iso tamén é certo, pero se traducía inmediatamente ao castelán. Inmediatamente, sin corrección de ningún tipo. Nin preguntarlle, obviamente, se aquela traducción que se facía ao castelán correspondía ás verbas que acababa de decir aquel señor. Bueno, pois ese pedimento se fixo no Congreso de Dereito Galego, no primeiro congreso, e foi aprobado, incluso por persoas que non sabía, que iban a poder decir que sí a aquela proposta. Eso sí, se levantaron algúns para decir que, por favor, se fuxera unha traducción al castellano. Bueno, outro aspecto de que en aquel congreso se decidiu foi, e este foi unha batalla, unha verdadeira batalla, que se producía naquel intre. Era o dos Montes en Mancomún, que agora volve a estar aquí en discusión. A lei dos Montes en Mancomún era unha forma de decir que son os Montes en Mancomún, sí, existen, pero nos vamos a facer con eles. Iso era a lei que estaba vixente, na práctica, porque automáticamente aqueles montes en Mancomún non eran dos veciños, aqueles montes en Mancomún eran do municipio e del patrimonio forestal. Na práctica era o que había, non hai nada máis que ler, era aquela lei. O profesor Xosé Manuel Beiras Torrado, que hoxe nos honra ca súa presenza, autor naquel mesmo ano do icónico ensaio O atraso económico de Galiza, xurista, economista e pensador máis influinte do nacionalismo galego da segunda metade do século XX, voz autorizada dos proxectos altermundistas no albor do século XXI e berro incansable da rebeldía democrática do noso país. Os 50 anos que van alá, eu cando me dou de conta de que hai 50 anos e ainda estou ainda formo parte da biosfera, por decirlo dunha maneira metafórica, pois asómbrome, non? Veo agora en Pipiolo, realmente se eu participei foi porque foi toda a iniciativa dun dos magistrados, Carballal, lembro-me perfectamente del. Efectivamente, pois falei da cuestión do cooperativismo que eu tiña xa metido nos miolos dende pequerrecho, porque lembro-me de cando neno a casa materna, a casa da boa Carme, da casa dos Beiras García, dos García de San Roque, na Porta da Pena, bueno, pois íbamos constantemente dende a Rúa Vilar, onde vivíamos hasta os meus 11 anos, e pasábamos pola Troia, e na Troia tiña un piso don Cruz Gallástegui. Don Cruz Gallástegui, por tanto, director da Misión Biolóxica de Pontevedra, o asesor de Castelao e de Bóveda en todas as cuestións relativas ao campo, o autor das mellores diagnoses da problemática da patoloxía da agricultura galega nos anos 30, hai traballos dela absolutamente referenciais que hoxe coido que nin Cristo se lembra ou lé, ni siquiera posiblemente especialistas en economía agraria, e parábamos de cando en vez. E eu, cando xa tiña 12 ou 13 anos, teño estado na casa de Lier, falábame do cooperativismo, e do cooperativismo danés, precisamente. Falei deso, pero eu non vou contar nada do congreso porque xa o Andrés Salgueiro falou abondo e fixo moi ben, e por tanto non vos quero dar a murga con lembranzas personais. Únicamente unha pequena matinación e un par de apontamentos. A matinación é a seguinte, eu pregúntome se van alá 50 anos, como é posible que escoitemos hoxe aquí as intervencións das excelentes membros desta Irmandade
nos seus relatos sobre a situación do uso do idioma, nada máis que do idioma, sin outras cousas máis, na realidade actual. Que significado ten? Estando como está no Estatuto de Galiza establecido a cooficialidade do galego e do castelán ou castellano ou español. Español puxeron eles, porque a Real Academia da Lingua non se chama do castellano, é español, é verdad? E en Latinoamérica e as academias da lingua española, é verdad? E Cortázar decía que, ainda que vivía en París, seguiría escribindo en español, e dicía, o mejor dicho, en argentino. Bueno, é que teña que seguir habendo, pois, unha asociación cívica en defensa da lingua. Que significa isto? Para mí é fundamental. Se o povo que loitou dende 1846, a Revolución Galega de 1846, que moitos historiadores galegos do XIX consideran como un episodio máis ou menos sin moita importancia, non? O levantamento de Solís, as ideas de Faraldo, pero que Murguía, no prólogo dun dos tomos da súa historia de Galicia, conta como cando tiña 13 anos el vivía no cantón de San Benito, por detrás da igrexa de San Vito, e que presenciou como neno os combates e os disparos, e que lle marcou para toda a vida. O que Eric Hobsbawm no tomo primeiro dos seus 4 tomos sobre a historia fundamentalmente ideolóxica e política de Europa dende a Revolución Francesa. O primeiro tomo que é l'âge de a idade das revolucións, que remata no 48, no último capítulo sinala que a Revolución do 48, a famosa Revolución Europea do 48, non foi algo de xeración espontánea, que había moitos síntomas anteriores, que houve moitas como tremores de terra que indicaban que iso tería un desenlace nunha gran revolución. E sabedes, unha das que cita é a Revolución Paisana Galega de 1846. O secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, destacou a importancia de que a Irmandade Xurídica Galega siga medrando con adhesións de operadores xurídicos que continúan facendo do galego unha lingua de uso habitual, contribuindo así á súa normalización nun ámbito de especialización como é o xurídico. Como todos e todas sabedes, a propia natureza, a centralidade desta administración e a complexidade que van desde cuestións lingüísticas, porque a linguaxe xurídica é unha linguaxe que chamamos de especialidade e que, polo tanto, a súa normalización, a súa divulgación ten técnicamente unha dificultade engadida, porque ten que ser unha linguaxe precisa, unha linguaxe estandarizada a uns niveis moi elevados, e tamén, como digo, a propia natureza da Administración de Xustiza fai que así como noutras administracións, como xa se dixo aquí, dicía antes o magistrado Villares, como a administración local, a provincial, a administrativa, outras onde tamén contábamos con que houvese dificultades, e de feito a veces hainas, como por exemplo a administración sanitaria, pois é a xustiza que menos galeguizada temos neste momento. E iso temos que facernos reflexionar moi especialmente sabendo que xa hai 50 anos nun Congreso de Dereito Galego se tomou como liña preferente de traballo a implicación da lingua galega e a normalización da lingua galega no ámbito da xustiza. Seguimos traballando, quedan moitísimas cousas por facer, e dende a Xunta de Galicia, dende o Goberno galego, evidentemente non vamos eludir ninguna das nosas responsabilidades, porque sabemos que o camiño non é fácil. Somos varias administracións implicadas, como digo, un sistema de funcionamento moi secuencializado, moi rígido en algunhas cousas, pero confiamos que, en primeiro lugar, co traballo de todos e de todas, desde as propias administracións que temos que asumir as nosas responsabilidades, como digo, tanto neste caso
tanto na autonómica como no estatal, levar a cabo iniciativas que teñan e que moitas delas van ter que ver, como xa se apuntou aquí tamén, co ámbito das tecnoloxías. Ábrese neste momento un horizonte moi prometedor no sentido de que a aplicación das tecnoloxías vinculadas á inteligencia artificial vannos posibilitar ter traductores automáticos moi rápidos, tanto en formatos de texto, voz, como voz-texto ou tradutores textuais, unha tecnoloxía que ata agora é prácticamente descoñecida, ou de nova implantación. Por darvos unha idea, nós temos en marcha agora un proxecto que se chama Proxecto NOS, de inteligencia artificial vinculada á lingua, xunto coa Universidade de Santiago, no que tamén colaboran as demais universidades de Galicia, nas que pretendemos xerar entornos de voz para entendernos cos automatismos. Isto quere dicir, así un pouco máis en román paladino, pois que dentro de moi pronto xa temos unha tecnoloxía aquí que nos vai permitir falar coas máquinas e que as máquinas falen connosco, que nos respondan. Para darvos unha idea, o que xa estamos facendo xa, o está facendo Siri, Alexa e outros automatismos. Isto vai ser o futuro. Prevemos que vai ser tamén o futuro da administración, tamén na administración de xustiza. Agardemos non ter que esperar 50 anos máis por todo isto. Creemos que non vai ser así, pero vai ser coa implicación de todos e todas, que no ámbito dos xulgados, dos operadores xurídicos, máis aínda cando falamos, por exemplo, dos rexistros e do notariado, onde hoxe quedou patente aquí que a situación se cabe é aínda máis cativa, aínda máis deficiente, temos que contar co factor humano. E xa remato, como fago case sempre, a implicación, como digo, de todos os profesionais do ámbito da xustiza, esta nova entrada, este novo vínculo que establecedes os que hoxe ingresades na Irmandade, que levedes noticia de todo isto por todos os ámbitos do vosso traballo. Nomeouse como irmandiño de honra e entregouselle a insignia de ouro da Irmandade a don Antonio Díaz, reitor da Universidade de Santiago de Compostela e profesor de Dereito Tributario, polo seu compromiso coa lingua galega no exercicio da súa profesión, que pechou o acto facendo un relatorio dos progresos da galeguización no ámbito universitario. Eu sinto que o mérito que poida ter eu no persoal pouco ou nada, e é un mérito máis da universidade. Para min é unha débeda máis que teño con esta institución, que mo deu todo. E por iso así o entendo. Digo que no persoal non teño ningún mérito especial, nada, veño dunha familia galego-falante da Mariña, eu empecé a falar galego, estudiei castelán na escola. Bueno, estudiei castelán no seminario de Mondoñedo, e editábamos algunhas cousiñas, así, unhas revistas que facíamos nós con multicopista. As multicopistas servían para moitas cousas, pero tamén para facer revistas nun seminario. E lembro, teño na casa un exemplar dun que fixemos con motivo do Día das Letras Galegas no ano 75. E había unha especie de editorial que era medio folo escrito por un dos curas do seminario que dicía que canto mellor en galego, que canto mellor estaría a educación no noso país, o ensino, se os nenos na escola se lles falara en galego. Ano 1975, no seminario Mondoñedo, e escrito por un crego. O mellor ten algo que ver con esas verbas que tamén na colexiata da Coruña se pronunciaron no inicio daquel congreso, dese primeiro congreso de Dereito Galego. A Igrexa en algunhas cousas, e sobre todo en algúns momentos, en algúns sitios, Mondoñedo aquelo era un momento especial, e había un obispo que era Monseñor Araúxo, que, bueno, ten moito que ver en todo o ambiente que se respiraba en aquel momento. Por iso que ningún mérito máis, que nunca estudiei galego, son da última a penúltima xeración que non estudiou galego, polo tanto, como diría Vitorino Núñez, eu tamén son de galego de Cortello e non de Granxa. E a partir de aí, pois, o único que fixen, en algún caso, como na facultade, pois seguir o facho que levaban algúns diante de nós, como é o do profesor Segade, que aquí estaba. Cando empezamos a ver que se podía falar en galego e dar as clases en galego, bueno, pois
ese exemplo pois o seguimos algúns porque era un feito natural, porque do mesmo que falábamos galego con naturalidade nos demais ámbitos, porque non tamén na aula, e aí rematan os méritos, o sea que por eso non é. E dende a universidade, que podemos facer e que estamos a facer? Bueno, eu penso que temos moito por diante que facer dende a universidade e tamén dende o mundo, especificamente do mundo do dereito. Falouse aquí, non podía ser de outra maneira, de Luís Porteiro Garea. E Luís Porteiro Garea, en 1917, no discurso da Constitución da Irmandade da Fala, aquí en Compostela, para o que a él o elixiron, falaba nese discursiño de moitas cousas, pero tamén falaba da xusticia e dos xuíces. E dicíanos, en 1917, que tiñamos dous problemas. Un, que o dereito galego estaba por descubrir, por traballar, e por estudar, ese era un, e depois dicía que tiñamos outro problema, que era o problema da administración de xusticia en Galicia, porque, decía, é imposible conseguir unha intelixencia, no sentido que tamén nos relataba Andrés Salgueiro, é posible chegar a unha intelixencia entre preguntantes e testigos, cando se utiliza, pois, e se generan eses problemas que el comentaba. E nos dicía que esta situación xeneraba unha dobre injustiza. Había unha dobre injusticia porque se obrigaba a falar castelán a alguén a que non se lle dera a opción nin a posibilidade de ter unha escola onde aprendelo. Quizás esta primeira injusticia hoxe podemos dicir que está superada, pero dicía, pero hai unha segunda máis, e a segunda injusticia era non lle exixir aos funcionarios do Estado que coñezan a lingua na que fala o pobo.